Neste novo traballo de Pes de Lan, o que queremos mostrar son danzas de entroido. As diferentes formas que hai de celebralo e de bailalo en diferentes partes do mundo. Pareceme moi boa idea que o novo traballo sexa sobre o entroido. O entroido non é só vestirnos de algo, Locura, diversión, pasalo ben, desenfadado. Faltaba un poquinho, pois, volver o que é o entroido tradicional, non só noso, senón tamén de outras partes do mundo. Que atopamos en Pes de Lan pois unha ferramenta para introducilo na aula. É moi axeitado para idades de infantil e tamén para outras, evidentemente. E todas as persoas poden aprender estes bailes. Son fáciles para aprender calquera persoa que queira. Eu creo que os nenos, os mozos e os adultos tamén poderían bailar estes bailes porque non son moi difíciles, pero tampouco son mega fáciles. Incluso maiores sí que poden aprender estes bailes. E que para min o baile non ten idade. Son de los diablos, son que venimos a bailar. O traballo de Pes de Lan fundamentalmente facilítanos moitísimo o traballo. Nos no sistema estamos moi faltos deste tipo de materiais. Buscas en internet e ás veces atopas cousas, pero non desta maneira tan organizada. Permíteche eso, pois, aprender os pasos con moita facilidade, sen que les se cansen, resultelles divertidos. Realizades unha procura, unha búsqueda de todo ese material que para nós sería imposible. E os nenos automáticamente pois, empezan a falar, a bailar, o seu corpo empeza a moverse, permíteche traballar os ritmos. Recomendaría estes bailes a todo o mundo. A miña familia máis os meus amigos do cole. Pero bueno, en general para todo o mundo. Irmáns, primos, quen sexa.